Un poema de Carballo. Ventíaco. Ventíaco, ventíaco, a subía dende esta ponla do castiro o melro. Mouro doutor na súa alta cadeira randear, finxido en fraque o corpo. E o home escoita deitado sobre a fonxa herbado souto a tal bulreiro envido. Olla o paxaro entre o ramallo mesto e máis alado o ceu a leira azul. E sobre os monllos de castiros, carballos. As agras de centeo, os piñeirais, o sangue doce da terra que entre amieiros de manseliño camiña cara á morte. A gorxa escura do paxaro abrolla, a feixa súpeta do seu chifrantear, e can as dúas dele da saraiva nos ouvidos do home que deitado, na herba do souto, escoita o tolo envido. Lareto manxador de freixas, di, por que me desacougas co teu chifro? Cale a leición que queres que eu aprenda? Ireu aló, chutar de ponla en ponla, facer un niño cada primavera, voar, voar e emborcar o meu louco corazón nun cantar que non di nada ou todo di. Ventíaco, o arceibe, o enxeble reino da solta non curanza, da vida en xel, sen ofer instrumento do coidado a herba que é seu calco. Remexe o vento as follas, chouta o melro e boa, e outra árbore o ledo acolle. E o home que deitado está no souto, xa non o ve, mai o seu chifro escoita, sobre as valgadas, na auga que latexa, sobre os carballos de áldica follaxe, sobre os piñeiros que abalan os seus vans, sobre o centeo que nas agras medra, ventíaco, ventíaco, dicendo, unha aperta.